Ben, boas tardes. O primeiro, por suposto, a un cuarto hora que se teñan pechados os colexios electorais agradecerlle a todos os interventores e apoderados do Partido Popular que levan traballando toda a xornada e están facendo nos colexios electorais. Agradecerlle, nunca lle agradeceremos dabondo o seu traballo. Creo que é bo a normalidade e é digno de valorar a normalidade coa que se desenvolveu esta xornada electoral e sin coñecer os datos definitivos de participación, datos pechados. Creo que o dato que nos indique que moitos galegos e moitas galegas se achegaron aos colexios electorais a expresar, estou seguro que con ilusión, o seu voto, a súa opinión a través das urnas. Creo que é unha boa nova da que nos felicitamos no Partido Popular de Galicia e respecto as previsións e os resultados que esperamos. Estamos coñecendo as sondaxes, que non son máis que sondaxes. Creo que agora empezo o escrutinio das urnas e ao redor de hora e media teremos datos máis definitivos, pero en todo caso o que nos indican esas sondaxes é que o Partido Popular gañou as eleccións na práctica totalidade das cidades, gañou as eleccións con toda a seguridade na maioría dos concellos de Galicia, e agora o que hai que ver é se esas victorias se convirten ou acadan a maioría suficiente para poder gobernar. Xa digo que agora, neste momento, empezo o escrutinio. Dentro de unha hora e media, 2 horas, teremos seguro que datos moito máis concretos, pero, dende logo, son moi esperanzadores para nós. Empece un escrutinio que pode levar ao Partido Popular de Galicia un resultado histórico, e unha vez que coñezamos esos datos, haberá outra comparecencia do presidente do Partido Popular de Galicia durante a noite, xa con eses datos máis concretos, para facer unha valoración máis definitiva. Por agora, xa digo, moita esperanza no Partido Popular de Galicia. As enquisas adiantan que gañamos as eleccións en moitos concellos. Agora vamos a esperar e agardemos que así sexa, que ese resultado nos permitan a maiorías suficientes para gobernar. Moitas gracias.